Moi bo día a todos e a todas. Moitísimas grazas por acompañarnos nesta conferencia de prensa posterior á Xunta de Goberno que vimos de celebrar nun venres no que aprobamos recursos para a promoción de emprego, o deporte, o desenvolvemento local por valor de preto de 1,4 millóns de euros. Ao detalle, aprobamos a constitución dun dereito de superficie con opción de compra de 2 parcelas no polígono de Barro por valor de preto de 15.000 euros, destinamos case 70.000 euros para custear o persoal de 8 centros especiais de emprego ao abeiro do programa Mais Emprega, aprobamos as bases das segundas axudas para o campeonato e eventos deportivos dotados con 100.000 euros e tamén aprobamos o expediente para contratar as obras de mellora na estrada EP 9208 no Halla Aios, no Concello de Sanxenxo, que ascende a preto de 1,2 millóns de euros. E fora dos asuntos da orde do día, quería aproveitar para dar conta dun novo convenio que imos asinar ca Asociación Ponte nas Ondas para a promoción do patrimonio inmaterial da provincia de Pontevedra e faremos balance do plan Mais Provincia, logo de repartir o 100% dos seus fondos, 48,2 millóns de euros. Comenzamos e facémolo coa dinamización, falando de dinamización económica da provincia, porque hoxe aprobamos a constitución dun dereito de superficie con opción de compra de 2 parcelas no polígono de Barro por valor de preto de 15.000 euros para os próximos 5 anos. Será para a empresa comercial Valking, que ocupará as parcelas A27 e A28 no polígono no que están instaladas, contadas con estas 28 empresas, que supoñen unha ocupación do 86% das parcelas e que deixan neste momento libres só 10 parcelas. Este é un éxito, é algo no que se refire ao polígono de Barro, que é un referente nesta provincia pola súa situación estratégica, que está a pouco máis de 10 minutos de Pontevedra, a 15 de Sanxenxo, a 40 de Vigo, a 45 de Santiago, e que se ten convertido nun dos grandes polos económicos de Galicia. Para nós é fundamental que este eixo estratégico de economía, de emprego e riqueza se sitúa aquí, na provincia de Pontevedra. E por iso seguiremos traballando para dinamizar o polígono de Barro, para que as empresas sigan asentando na provincia de Pontevedra e deste xeito sigamos sumando oportunidades de emprego para a provincia extraordinaria como é a de Pontevedra. E seguimos falando do desenvolvemento económico e de emprego, porque hoxe tamén aprobamos a concesión de preto de 70.000 euros, un 22% máis que o ano pasado, do programa Mais Emprega para 8 centros especiais de emprego de A Guarda, beneficiario San Jerónimo Emiliani SL, Nigrán, para Juan María Empleo SL, para Pontevedra. Aprobamos recursos para a Asociación de Discapacitados Intelectuales Virgen de la O e a Fundación para a Discapacidade e o Emprego Juan 23, no Porriño, para Lume Emprego, para persoas con discapacidade intelectual, Vigo, Grupo SIFU Galicia SL, en Vilagarcía de Arousa, 2, para Bata Servizos Integrais a la Comunidade SL e Servilar 2018. Estas entidades recibirán axudas que oscilan entre os preto de 3.300 euros e os máis de 14.000 e vai sempre en función do número de persoas con discapacidade contratadas. E con estes recursos que se distribúen nun réxime de concurrencia competitiva, financiaremos os custos salariais das unidades de apoio e os postos de dirección ou coordinación. En resumen, un programa, o Mais Emprega, co que estamos facilitando a inserción no mercado laboral das persoas con discapacidade que adoitan ter máis dificultades e índices máis elevados de desemprego. E pasamos agora a falar dun obxectivo prioritario para este goberno provincial, para o deporte, porque hoxe aprobamos as bases reguladoras das segundas axudas a entidades para bens e servizos en campeonatos e eventos deportivos dotadas con 100.000 euros. Como sabedes,
porque hai unha semana xa vos comentei, xa vos informei, a primeira liña de axudas que creamos este efecto, dotada con 120.000 euros, esgotouse o crédito. Destos 120.000 euros beneficiáronse 148 entidades. E xa vos comentaba daquela que estábamos buscando fórmulas para non deixar ninguén atrás, porque a día de hoxe hai 85 solicitudes que non teñen crédito por ese esgotamento, que quedaron pendientes de aprobación, e por iso nace esta segunda convocatoria, dotada con 100.000 euros, e que vai atender estas 85 entidades, e, por suposto, abrimos a outras máis que o desexen, porque o prazo para solicitar estas axudas remata o 30 de novembro. Son, como sabedes, unhas axudas de ata un máximo de 1.000 euros por concesión directa, ata que se esgote o crédito, e dirixidas a campeonatos ou eventos deportivos desenvolvidos na provincia a través de dúas liñas. Unha para bens, como poden ser medallas, trofeos, camisetas ou material promocional, e outra para contratar servizos, como pode ser cronometraxe, asistencia sanitaria, montaxe, seguridade e arbitraxe. Sempre o digo, isto é un goberno de feitos. E queremos que Pontevedra sexa a provincia do deporte e avanzamos día a día, semana a semana, para que este desexo sexa unha realidade. E rematamos xa cos asuntos da Xunta de Goberno e o facemos coa aprobación do expediente para contratar as obras de mellora de mobilidade peonil na EP 9208 no Halla Aios en Sanxenxo por un importe de preto de 1,2 millóns de euros. É unha actuación que imos a financiar de tal forma que a Diputación aporta o 80% do total do orzamento, 951.000 euros, e o 20% restante o Concello de Sanxenxo, 240.000 euros. E son estas unhas melloras que inclúen a creación dun itinerario peonil de 960 metros de longitude, cunha senda peonil dun ancho de 2,5 metros na marxe dereita, que vai a redistribuir os espacios existentes na plataforma, a renovación, mellora e relocalización de paradas de autobús, o que son a execución de outras actuacións como novo pasos de peóns sobre elevados, ademais da renovación da rede de drenaxe, o alumeado público e o mobiliario urbano. En definitiva, avanzamos para mellorar a rede de estradas provinciais e facémolo como non podía ser de outro xeito da man dos concellos. E esta, en particular, era unha actuación demandada e necesaria, pero demandada polo Concello de Sanxenxo, e que aquí estamos, activando todo o que ten que ver cos engranaxes para que sexa unha realidade máis pronto que tarde. E fora da orde do día, como vos comentaba, dúas cuestións. Unha primeira, que ten que ver con que imos poñer en marcha un convenio de colaboración dotado con 15.000 euros para a retransmisión e posta en valor do patrimonio cultural inmaterial da man da Asociación Ponte nas Ondas. Como sabedes, Ponte nas Ondas é a única entidade acreditada pola UNESCO para Galicia para a transmisión do patrimonio cultural inmaterial ás novas xeracións. E da súa man imos, por unha banda, celebrar o Día Mundial do Patrimonio Cultural Inmaterial, que será un acto que terá lugar o luns 14 de novembro, no Centro Cultural e Veciñal de Valladares en Vigo, será ás 11 horas, e aquí vaise facer entrega dos premios do 8º certame As Imaxes do Patrimonio, no que participan centros educativos de todo Galicia e do norte de Portugal. E, por outra banda, organizar obradoiros de radio e patrimonio inmaterial en 10 centros escolares. Trátanse de obradoiros que inclúen, por unha banda, a edición de radio e podcast e unha sesión de divulgación sobre as expresións do patrimonio cultural inmaterial e as músicas tradicionais. E xa lles podo anunciar que comenzaremos o próximo luns, día 20 de outubro, no CEIP Petelos, no Concello de Mos. O noso obxectivo con esta iniciativa é preservar, difundir e poñer en valor o patrimonio cultural inmaterial, especialmente entre os centros escolares educativos transfronterizos, así como tamén outro dos obxectivos é promocionar o incrible
patrimonio cultural inmaterial común galego-portugués, fomentando o seu coñecemento e a transmisión ás novas xeracións. E xa remato con algo que para este goberno é un orgullo e nos sentimos moi orgullosos, que é a adxudicación completa da totalidade dos fondos máis provincia 2025. Falamos de 48,2 millóns de euros, de novo récord, para os 59 concellos de menos de 50.000 habitantes da provincia. A pasada semana informáballes que no referente á liña 3 de emprego, dotada con 8,2 millóns de euros, permitiu a contratación de 660 persoas desempregadas. Tamén se completaron as liña 2, gasto corrente, e a 4, para a redacción de proxectos para a transformación da mobilidade en zonas rurais e urbanas, aos que destinamos 4,6 millóns de euros, e hoxe pódolles anunciar que tamén repartimos os recursos da liña 1, os recursos da liña destinada a investimentos que ascenden a 35,4 millóns de euros, nada máis e nada menos. Son 35,4 millóns de euros que van a permitir que 59 concellos da provincia poidan impulsar ata 350 obras por un valor de máis de 75,1 millón de euros. 350 obras transformadoras que van a supoñer un importante impulso nos concellos nos que se van a realizar, e aquí incluímos 104 actuacións na rede viaria, 35 reformas e rehabilitacións, 28 actuacións de saneamento e depuración, 26 humanizacións, 20 adquisicións de terreo, 19 instalacións deportivas, 15 parques e xardíns, 15 actuacións de mellora paisaxística, 14 dotacións de mobiliario, 11 urbanizacións, 10 adquisición de vehículos, 10 actuacións de seguridade viaria, 9 melloras de abastecemento e tamén obras de accesibilidade, de eficiencia enerxética, de mellora de tratamentos de residuos sólidos urbanos, do alumado, edificacións novas, etc. E a pasada semana falábamos da utilidade do plan máis provincia e hoxe non podo máis que reafirmarme. 48,2 millóns de euros, 660 empregos creados, 350 obras que están a permitir a transformar a provincia de Pontevedra como nunca antes se fixera, dotando os concellos da maior cantidade de recursos da Diputación de Pontevedra para que os nosos veciños e as nosas veciñas vivan en mellores condicións e teñan os mellores servicios e as maiores oportunidades. É un plan máis provincia que no ano 2025, por segundo ano consecutivo, con un investimento récord, 48,2 millóns de euros, pero que no ano 26, como xa anunciamos, sufrirá un incremento ata chegar aos 50 millóns de euros. Eu, pola miña parte, pois era o que tiña a ben trasladarlles, e non sei se hai algunha pregunta ou cuestión que comentar ou aclarar. Sí, esta semana mesmo participábamos na rodaxe dunha película que se estaba a realizar no interior da provincia. En Lalín é un claro exemplo de que a provincia de Pontevedra é un excepcional plató que nós queremos por darlle un impulso todavía maior, si cabe. É dicir, o fixemos xa en Fitur este ano, cando tivemos unha das reunións con toda a parte a nivel nacional que leva estas cuestións, e agora o que estamos é ofrecéndolle a posibilidade de que coñezan enclaves que entendemos que poden ser dun gran atractivo para a rodaxe de películas e que nos vai a seguir situando como que somos unha potencia desde o punto de vista turístico, pero logo tamén eso a repercusión que ten a niveles de economía e emprego. Cada rodaxe dunha película supón un importante desembolso económico e eso repercute na zona. En canto a contratos que hai de persoas, todo o que xera a nivel de hostelería,
Así que non podemos estar máis que satisfeitos e é unha das líneas que vamos a seguir potenciando. Moi ben, moitas gracias, chicos. Bo día.